O nadador do natación ferrolelinco Marcos García foi o gran dominador nos campeonatos de España absolutos de natación en Barcelona en canto a representación local se refire. O ferrolán acadou 3 medallas, 2 de bronce e unha de prata, é a principal referencia da natación local nestes anos. Afortunadamente, Marcos García está comezando a acostumarse, acostumando os demais a esta imaxe. O nadador do natación Ferrol segue aumentando o seu palmarés e continúa coa progresión que está a levar nos últimos anos. Agora mesmo é o principal referente da natación departamental. Os seus derradeiros éxitos chegaron no Campeonato de España en categoría absoluta, que celebráronse a pasada semana na piscina de Picornell, en Barcelona. Ali estaban citados boa parte dos mellores nadadores do país, coa intención de mellorar as súas marcas e conseguir unha medalla. O balance final para García foi de 3 metais, nos 3 días que nadou. No primeiro conseguiu un bronce nos 200 estilos, unha proba pouco habitual nel, pero na que acertou a apostar. A segunda xornada deparoulle outra terceira posición, neste caso nos 100 metros mariposa. O vencedor da proba foi Rafa Muñoz, gran favorito e medallista en campeonatos do mundo, hoxe por hoxe a referencia fundamental na natación española. E para o derradeiro día aínda agardaba o mellor. Nos 50 metros mariposa, Marcos García terminou como subcampeón de España, só por detrás de Muñoz. Unha tempada que está a resultar perfecta para o ferrolán. Se facemos un balance contando as competicións de inverno, García ha batido 6 récords autonómicos en 3 disciplinas diferentes, como a mariposa, os estilos e os libres. Se ben foi o que máis éxito tivo na cidade de Condal, García non foi o único nadador local na cita. Por exemplo, Claudia Villar foi quinta nos 200 espalda en categoría absoluta xoven e sexta no hectómetro. O Héctor García, que non poido pasar o corte final nos 50 mariposa. En definitiva, de novo, grandes resultados para os competidores da cidade, neste caso para os maiores, que únense os dos pasados días en categorías de menor idade, que aseguran o relevo para vindeiros anos. Esperaremos as seguintes probas para comprobar se continúa a boa saúde na natación de Ferrol. Falamos agora de atletismo, porque mañá mesmo comeza o Campeonato de Europa en Barcelona, no estadio de Montjuïc. Alí reúnese o máis granado do atletismo europeo, e Ferrol estará presente, porque Begoña Garrido viu recompensada a súa gran tempada unha invitación para participar nos 400 metros. Non é a súa primeira convocatoria coa selección española de atletismo, pero si é, con diferencia, a máis importante. Begoña Garrido afronta estes días un dos mellores momentos na súa carreira deportiva. O debut nun campeonato de Europa co combinado nacional, en casa e en un perfecto estado de forma. Solo 3 galegos estarán alí e a deportista local é unha delas. Un obxectivo dos que se marcan cando un arranca a súa traxectoria e que está a piques de cumprirse. O pasado fin de semana no campeonato de España de Avilés, Garrido escapouselle o ouro por un exceso de relaxación nos últimos metros. De todo se aprende e o mal trago durou exactamente ata que recibiu a chamada da Federación para confirmarlle a súa presenza en Barcelona. E o normal era que tamén houvese participación española no relevo 4x400, pero finalmente o Comité Técnico da Federación decidiu non leválo pese a que adestraron durante todo o ano. Garrido competirá na súa proba habitual, os 400 metros. O mércores disputará as semifinales en horario de tarde. O nivel é elevadísimo e a departamental sabe que entrar na final é unha tarea moi moi complicada. Pero no seu debut nunha gran proba, confórmase con correr ben e disfrutar a experiencia. Primeiro foi o Campeonato Iberoamericano, despois a Copa de Europa en Noruega e xa o Europeo de Barcelona. Un ano difícil de repetir e sobre todo de olvidar para Begoña Garrido. Agora quedalle facer unha boa carreira ser un nome fixo nas vindeiras citas internacionais. E agora repasamos outras novas deste fin de semana nos nosos habituais breves. A xogadora do Universitario de Ferrol, Marta Tudanca, proclamouse subcampeona de Europa no campeonato que celebrouse ao longo destas datas en Letonia.
formando parte da selección sub-20 Tudanca, fixe unha competición moi destacada, saindo no quinteto inicial na maioría dos partidos. A trayectoria do combinado nacional foi casi perfecta. Chegaron a final con pleno de triunfos, pero no derradeiro partido non puideron coa selección de Rusia, grandes favoritas para cadar o triunfo final. E a piques estiveron, xa que perderon por un só punto, 74-75, coa última posesión nas súas mans para cadar o campeonato. Tudanca anotou 10 puntos para rubricar un moi bo torneo. Agora semanas de descanso antes de comezar a preparar a mindeira campaña co Universitario de Ferrol na Liga Femenina 2. Aínda que as nosas miradas estén centradas no europeo de Barcelona, a actividade do atletismo tamén ten outros frontes. Por exemplo, o campeonato galego absoluto que disputouse nas pistas de Balaídos. Os representantes de Ferrolterra acadaron unha cantidade de medallas importante. Lidia Casal, que aspiraba ao dobrete nos 100 e nos 200 metros, conseguiu un ouro e unha prata nas probas de velocidade. Ademais, participou no ouro do relevo 4x400 do Ría Ferrol, que rematou primeiro tamén. Pola súa parte, o balance do atletismo narón tamén é destacado. Belén Toimil, aínda en idade xuvenil, quedou subcampeona en lanzamento de peso e de disco. E a súa compañeira de clube, Sonia Beceiro, tamén xuvenil, foi subcampeona en 110 metros vallas e bronce en salto de lonxitude. A derradeira medalla para os nosos a conseguiu Lucía Ferreiro, de prata, en salto con pértiga. No cadro masculino non chegaría ningún metal máis, pois, sen embargo, sen dúbida, outra boa xornada para o atletismo local. Xa se coñecen as datas para o inicio da competición na primeira A do fútbol sala. Alí competirán o Parrulo e o Cidade de Narón, que dende o 18 de setembro comezarán a súa andadura. Así o deu a coñecer a Federación Española de Fútbol. Os nosos dous representantes quedaron encadrados nun grupo con 16 conxuntos en total de Galicia, Asturias e o Norte de León. O Parrulo iniciará a liga como visitante ante o Casas, mentres que o Cidade de Narón recibirá o Carballiño, un dos fortes da liga. O derbi entre os nosos tamén ten data fixa, a ida en Narón o vindeiro 20 de novembro e a volta na Malata o 2 de abril. Despois de non poder xogar a fase de ascenso por motivos económicos, fase que con tanta claridade acadou, o Parrulo buscará facer de novo outra boa tempada. Os naroneses pola súa banda están facendo un proxecto ambicioso e ilusionante que tentarán plasmar na pista. Ata aquí esta edición de Minutos de Xogo, xe luns nos volvemos a partir do venres, a mesma hora en Televisión de Ferrol, con toda a información deportiva desta semana e tamén coas previas do vindeiro fin de semana. Nada máis, que teñan unha feliz noite. Adeus.